As Rías Baixas contaron cun aumento do 12% en embarcacións en tránsito no mes de xullo, con 211 embarcacións máis que no pasado ano. Son datos máis que positivos para este tipo de turismo. A provincia de Pontevedra contou coa presenza de preto de 1000 embarcacións no pasado mes. Datos positivos que, segundo o presidente de Portos de Galicia, chegan con algunha que outra novidade. Hai unhas novidades respecto á tipoloxía das embarcacións que recalan nos portos galegos. En que sentido? Sobre todo nos portos autonómicos, no sentido de que están chegando embarcacións dunhas esloras maiores ao habitual e están chegando tamén navegantes a través de modalidades de navegación como pode ser a coñecida como rally, que é unha navegación en flotiña e que é unha navegación que a veces, pues pode haber 20, 30 embarcacións. A promoción deste tipo de turismo marítimo tamén está tendo a súa repercusión nestes resultados. Se están facendo as reservas para as atracadas nos portos autonómicos con moitísima antelación fronte a que viña estando previsto e que nos intuímos, como nos din tamén os propios xestores dos portos deportivos, que se debe por unha banda a acción promocional que estamos desenvolvendo desde hai xa 4 ou 5 anos, tanto Turismo de Galicia como o propio ente público Portos de Galicia, e tamén, por suposto, a un programa que se chama Pasaporte por Escalas, que fai que se poida traballar con esa antelación. Segundo Durán, dende o punto de vista do negocio, este turismo deixou unha repercusión económica de 300.000 euros na provincia. Por Portos, o de Sanxenxo recibiu 167 embarcacións no mes de xullo, o de Portonovo 150, o de Combarro 156 e o de Pedras Negras 91.